Ei, xente, mirade. Acabamos de atopar un paxariño ferido. Vamos a levar ahora a campa. Vamos de camiño. Ten aí un daño, non se pode mover, creo que ten a ala jodida ou algo. É un paxariño moi bonito, según poden dicir, pode ser un vencejo destes ou algo. Creo que é unha ave rapaz, pequeniña, pero non estou seguro, non entendo moito desto. O único que sei é que é moi pequeniño e necesita cariño. Vamos a levar ahora a oficina de Gamesa a ver se poden apiadar del, porque non o podemos levar con nós. É o que hai. Veña. Mirade que bonito, Hola, peque. Acabamos de atopar tirado na medio do vial e temos que dar asistencia. Que cousiña máis bonita eres. Ojalá poidera levarte para casa, pero como eres un ave tal, temos que deixar en libertad. E como non queres volar e te encariñaches comigo porque non te queres separar da miña man, pois é o que hai. Vale. Pequeniño.